A Xunta de Goberno da Deputación de Ourense aprobou hoxe a concesión de máis de 986.000 euros en axudas para a cooperación cos concellos e entidades, nunha sesión na que tamén se ratificou a resolución do segundo curso de subvencións ás asociacións de nais e pais de alumnos da provincia. Tradúcese en cooperación, como sempre con concellos, que logo desgranaremos, en cooperación con entidades e, neste caso, pois, en novedades tamén que me gustaría suliñar como é esta novidade das axudas ás AMPAs da provincia, unha liña nova de axudas ás AMPAs da provincia que nos foi proposta ao inicio do mandato, que é a segunda convocatoria e que ao mellor non ten unha cuantía moi importante, pero se resolve moitos problemas que teñen as AMPAs, non? Como é, efectivamente, a realización, ou sobre todo o remate do curso, de campamentos de verán, de talleres, de prácticas deportivas ou de xornadas de convivencia e cultura. No apartado de cooperación cos concellos, a Xunta de Goberno aprobou 11 subvencións por un importe superior a 392.000 euros. Polo que respecta á colaboración con entidades, aprobouse a concesión de 9 subvencións e outras tantas entidades do ámbito económico, formativo, cultural e deportivo por un importe de 567.000 euros.